Hoxe, infelizmente, con moita tristeza, volvemos a asistir a un acto de devaluación dos máximos recoñecementos da cidade que vostedes insisten en reducir aos premios anuais do Gran Rei Sol. Non? De 23 recoñecementos entre as dúas medidas da cidade e as 21 propostas de designación como vigueses e vigueses distinguidos, 21 deses 23 recoñecementos son a proposta do Grupo Municipal Socialista e apenas dous dos grupos da oposición. Veñen a corroborar, a volver demostrar a súa visión profundamente antidemocrática na que reducen a cidade á alcaldía. Por iso se atreven a dicir neste pleno memeces, permítame a expresión, como a que se escoitou ainda no último pleno ordinario, de que Vigo naceu en 2007 coa grande chegada, coa gloriosa chegada de Abel Ramón Caballero Álvarez á alcaldía de Vigo. Seguen sen entender que Vigo é moito máis que a vostedes, que a cidade é plural e diversa e non cabe nas estreitas costuras da súa temporal maioría absoluta neste pleno. Insisten en confundir unha outra vez Vigo co seu en Vigo. Por iso, dende o Bloque Nacionalista Galego, temos que volver a exixir, volver a demandar a necesidade imperativa, en termos de hixiene democrática, dun novo regulamento de honras e distincións para unha efectiva democratización destes recoñecementos, non? Para impedirmos que os seus vetos sectarios continúen a secuestrar a medalla da cidade e tamén a devaluar o recoñecemento de vigueses e viguesas distinguidas. O veto sectario co que este ano 2026 un goberno que se di progresista e feminista quere impedir que a cidade de Vigo recoñeza coa súa medalla a unha referente incuestionável de compromiso social, feminista, de amor por Galiza e unha escritora de talento excepcional como é Begoña Camaño, que ven de merecer ser dedicada ás letras galegas deste ano 2026. Vostedes din non a recoñecer a Begoña Camaño, en cambio propoñen premiar coa maior distinción da cidade ao empresario García Costas, debe ser polo seu acreditado respeto aos dereitos das traballadoras e dos traballadores, ou ao Colexio Carmelitas como exemplo da súa aposta coherente polo ensino público e laico. Non é de extrañar con estas propostas que o alcalde presuma cada vez que pode do apoio maioritario que recibe entre os votantes da dereita e mesmo de Vox. Non? As propostas retratan e demostran cal é o seu afán. No caso das viguesas e dos vigueses distinguidos, o problema non está nas persoas ou entidades que vostedes propoñen e coas que, matices aparte, o BNG coincidimos en que son claramente merecedoras deste recoñecemento. O problema, máis unha vez, son as exclusións sectarias e arbitrarias das propostas formuladas polo BNG como tamén por parte de outros grupos. Cal é o motivo polo que vostedes se negan a que o Concello de Vigo recoñeza como vigueses e viguesas distinguidas a son de seu? A primeira orquesta folk de Galiza, un referente internacional de música tradicional que pasea o nome da nosa cidade polos escenarios de Europa. Cal é o motivo polo que vostedes se negan a recoñecer a inmensa labor en termos de participación democrática, de construción comunitaria, de desenvolvemento do barrio, dunha asociación veciñal como é a Asociación Veciñal de Teis, que cumpre precisamente este ano 2026 50 anos? Por que lles parece que é máis meritorio que unha empresa privada cumpra 50 anos e non unha entidade sen ánimo de lucro que leva moitos anos a loitar por mellorar o seu barrio e o conxunto da cidade? Cal é o motivo polo que se negan a recoñecer nada menos que o pintor Lodeiro neste 2026, no que se cumpren 30 anos do seu pasamento, sabendo, como saben, que o pintor de Vigo, que era como se lle coñecía, é unha das máis altas referencias das artes plásticas galegas. É claro que o seu motivo, o único motivo que hai, é que as propuxo o BNG. E esa é a demostración do seu sentido democrático, do seu respeito á pluralidade, do seu nulo sentido da cidade. E por iso que o BNG traemos a este pleno un voto particular para defender que, malia o seu sectarismo, todas estas entidades si merecen, e persoas si merecen do recoñecemento da cidade, que non é o recoñecemento do Grupo Municipal Socialista, que non é o recoñecemento de Abel Caballero como alcalde, é o recoñecemento do Concello de Vigo en nome do conxunto das viguesas e dos vigueses. Dous votos particulares que son unha oportunidade para que rectifiquen por unha vez. Unha oportunidade para garantirmos que os recoñecementos da cidade son de toda a cidade e non apenas dunha parte.
para que demostren que, dende logo, teñen inda algún mínimo respeito pola diversidade, pola pluralidade e por esta cidade. Máis nada.